Os veciños de Aguiño entregaron no Concello de Ribeira 2.600 firmas para que se cubran de forma permanente as dúas prazas de médico do seu centro de saúde. Este luns terán de forma provisional 2 facultativos. Aguiño quere médicos, Aguiño quere médicos, Aguiño quere médicos, Aguiño quere médicos. Rueda, escoita, Aguiño está en loita. Rueda, escoita, Aguiño está en loita. Non nos van calar, médicos xa, non nos van calar, médicos xa, non nos van calar, médicos xa. Estas foron algunhas das consignas que entoaron os veciños de Aguiño que esta mañá se concentraron ante o Concello de Ribeira para continuar coas súas reivindicacións, contar coas 2 prazas de médicos cubertas para garantir a atención dos pacientes. Para conseguilo, entregaron máis de 2.600 firmas por rexistro. Dinos que sí, que luns van a vir 2 médicos, pero non é fijo. Mentres non teñamos un médico fijo que veña para ali, vamos a estar loitando igual, porque poden quitárnoslo. Se Juan nos están pasando a mel pola boca e non la poden quitar. E non vamos a consentir eso. Vamos a loitar hasta as últimas consecuencias. E luns veñen 2, eso sí non lo dixeron xa, pero non sabemos se é fijo, é provisional. E mentres non veñan como teñen que vir, vamos a seguir loitando, témolo claro. Recorda que ata agora estiveron sen médicos cubrindo esas prazas e dende hai unhas semanas unha profesional do Centro de Saúde de Ribeira está a atender os veciños de Aguiño no ambulatorio. Tiñamos que vir a urgencias, porque non nos atendían, entón mandábanos para urgencias. Chegábamos a urgencias, en urgencias estaba saturado. Mandaban ao hospital, o hospital estaba saturado e non tiñamos ninguna solución. Viña un médico por 2 horas, por 4 horas, e iso, para Aguiño non é suficiente, que somos moitos os pacientes. Entón, nós o que queremos é que cubran esas 2 plazas para que nós esteamos ben atendidos e eles tamén estean máis relajados, porque enferman todos, os médicos collen baixas, ca situación que están vivindo porque non son capaces a levala. Entón, nós estamos mellor atendidos porque saben o do que padecemos, saben o que tomamos, saben o que non tardan nin a mitad do tempo pois que tarda ahora un médico que ven por 2 horas, que ten que mirar o historial, que ten que ler todo. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, e o seu equipo de goberno secundaron a concentración dos veciños de Aguiño e garantiu o apoio do Concello na súa loita. Seguimos tendendo llamán á Consellería de Sanidade para que se sente a falar co Concello de Ribeira, co Goberno Municipal, e poidamos chegar a solucións de cara aos problemas sanitarios que ten o noso Concello. Temos que lembrar que a parroquia de Aguiño agora mesmo está con falta de médicos, ten 2 prazas e estáse sustituindo unha delas, quitando un médico de aquí, do centro urbano de Ribeira, e neste centro de saúde faltan 5 médicos dos 14 que debería ter. Por tanto, non estamos solucionando un problema de maneira definitiva, senón que estamos trasladando un mal menor neste caso, non? E afirmou que pode que en Palmeira se produza novamente algún tipo de vacante na praza de facultativo que hai. Por tanto, dentro do Goberno Municipal xa estamos traballando, xa estamos instando a Consellería de Sanidade a que, no caso que se produzan vacantes baixas de longa duración, as cubran na súa totalidade. É necesario que as parroquias de Ribeira, de Aguiño, de Corrubedo e de Palmeira teñan os servizos de saúde suficientes para garantir a atención asistencial e non ter que agardar máis de 3 semanas para acudir ao seu centro médico de cabeceira. A veciñanza de Aguiño continuará a concentrarse e manifestarse ata que as 2 prazas estean designadas e cubertas. O Vernes 24, concentración diante do centro de saúde. Viernes 31 ás 12, concentración diante dos Sergas, na que entregaremos uns bonitos regalos ao señor Conselleiro de Sanidade. Haberá buses para todo aquel que queira ir. Vernes 7 de febreiro ás 12, concentración diante do Centro de Saúde de Aguiño. Vernes 14 ás 12, concentración diante do Centro de Saúde de Aguiño. E o sábado 15 de febreiro, ás 5 da tarde, manifestación en Aguiño. Cortaránse calles e teremos pancartas, colgaremos pancartas.